representar un teatro de sombras baseando nun conto que estivemos traballando na clase. Este conto fala de Gino Bartali, un ciclista que nun momento moi difícil da historia decidiu axudar a outras persoas en segredo. Mentres coñecíamos esta historia, tamén aprendemos o importante que é respetar, axudar e convivir en paz cos demais, algo que traballamos todos os días no noso colexio. Ademais, o noso profe estivo hai pouco en Italia visitando escolas e iso axudounos a chegarnos un pouco máis á historia deste país e a entender mellor este conto. Por iso escollemos esta historia. Agora imos representala para vos. Esperamos que vos guste moito. Gracias. Chamábase Gino Bartali, pedaleaba rápido, moi rápido, tan rápido que chegou a gañar grandes carreiras, como o Tour de Francia. Cando vou en bicicleta, sinto o vento na cara e penso que o mundo é un lugar enorme e cheo de camiños. Pero un día comezou unha guerra terrible en Europa. Escoitádame todos! Hai persoas que non deben vivir todas nós. Os judíos non son persoas como nós. Aquilo era unha gran mentira. Unha mentira que fixo moito dano a moitas familias. Temos que atopalos!
señor cardeal? Moitas familias xudeas están en perigo. Necesito documentos falsos para poder escapar. E como podo axudar eu? Ti és ciclista, percorres moitas estradas. Ninguén sospeitará de ti. Entón, levaré os documentos na miña bicicleta. Bartali tivo unha idea moi intelixente. Se escondo os documentos dentro do carro da miña bicicleta, ninguén os atopará. Agora só queda pedalear e ter valor. Ya como un gran amigo xudeu de Bartali, acudiu con medo á súa casa. Moito medo, moito! Bartali, estamos moi asustados. Tranquilo, Giacomo, traigo algo para ti. Que? Documentos novos. Con isto poderedes escondervos. Oh, grazas, Bartali. Non me deas as grazas. Só estou facendo o que é xusto. Alto, onde vas? Estou adestrando coa bicicleta. Que levas aí? Só a miña bicicleta. Está ben, podes marchar. O soldado non sabía que dentro da bicicleta viaxaban moitas vidas. Bartali fixo moitas viaxes en segredo. Ás veces as cousas boas fanse en silencio. Grazas á súa valentía, moitas familias puideron salvarse. Ás veces un herói só recibe